Hai meses que o Concello de Noia iniciou as xestións ante a Consellería de Infraestructuras para tramitar o cambio de titularidade de varias rúas do casco urbano, entre elas un treito da avenida de Rosalía de Castro. Tamén a travesía de San Bernardo pasará a titularidade municipal en virtude do acordo entre o Concello e a Xunta, que executou unha serie de melloras de seguridade nesta vía, co compromiso de reverter a súa titularidade ao Concello unha vez finalizadas. Afecta a rúa Rosalía de Castro, no frente da Alameda, afecta a travesía dende San Bernardo ata a Alameda de Noia, tendo en conta que aí leváronse a cabo unha serie de actuacións de mellora desa travesía na zona de San Bernardo, obras que se executaron por parte da Xunta de Galicia. Ese era o acordo que tiñamos con a Consellería no seu momento, que era a necesidade de mellorar a seguridade viaria nese tramo, mellorar a capa de rodadura, o pavimento firme e o mobiliario urbano, e que unha vez que estuveran rematadas as obras, pois o Concello asumiría a titularidade da mesma. O Concello solicitou tamén a transferencia da Costa do Ferrador, que tras a posta en funcionamento da variante de Noia adquiriu un carácter eminentemente urbano. A rúa do Ferrador era unha rúa que antes formaba parte da estrada Noia-Santiago, dirección hacia Porto do Son e hacia Boiro, pero unha vez que está en servicio a variante de Noia que a Ponte sobre a Ría, e dada a configuración urbana que ten esa Costa do Ferrador, pois o lóxico é que se xa de titularidade municipal. O cambio de titularidade implicará unha importante simplificación dos trámites tanto para os veciños como para o propio Concello, á hora de solicitar licencias e executar obras tanto nas propias rúas como nas propiedades que se atopan na súa contorna.